Quero empezar lembrando as 619 persoas falecidas polo COVID no noso país, especialmente as que despois dunha vida de duro esforzo foron abandonadas no momento en que máis necesitaban as institucións, principalmente a Xunta de Galiza. Esta crise amosounos as deficiencias que ten o trato aos nosos maiores e a necesidade de modificar un sistema de residencias para que nunca máis se faga negocio co dereito a unha vellez digna. Pero esta crise tamén nos amosou que foi a xente do rural a que encheu as neveiras da xente da cidade, que foron as caixeiras, os transportistas, o profesorado, quen mantivo en pé a sociedade e non os responsables políticos, e que foi o personal da sanidade pública o que estivo na primeira liña con grandes sacrificios. Só agardo que non esquezamos nunca os nosos mortos nin os verdadeiros heroes e heroínas desta crise.